Os veciños das Avesadas en Ribeira por fin respiran tranquilos. Este é o amplo dispositivo policial que esta mesma mañá se presentou no edificio ocupado que os traía de cabeza. Como dicimos, por fin aseguran desaloxárono completamente. Así ordenaban a orde judicial, o día estaba fixado e hoxe, pasadas as 9:30 da mañá, os axentes entraron no edificio e expulsaron os últimos 3 ocupas que quedaban no seu interior. Din os veciños que nos últimos días había dentro unhas 14 persoas, pero sabendo que hoxe ia ser o desaloxo, durante a fin de semana moitos dos ocupas foron abandonando o inmoble. Acabas así un pesadelo para a veciñanza, toxicómanos, drogándose, roubos, pelexas, insalubridade, dende hai case 5 anos. Lembramos algunhas das ocasións nas que este programa, Hora Galega, recollemos as queixas dos veciños que pedían que alguén actuara e agora vemos o que pasou hoxe. Ollo porque hoxe falamos con algúns dos ocupas desaloxados. Estamos moi preocupados, eu que vivo sola, e prácticamente aquí non se poden abrir sin ventanas ni nada, que se están amenazando. Van a policía entra aí de seguido, está entrando aí e sempre por as escaleras hasta non poden subir do cheo de basura. O malo é que rouban e fan destragos por aí e despois meten por un lado e sacan polo outro. En algún tirón de bolso e roubarlle o móvil a un cliente, roubarlle o casco. Onte escoitamos un ruido moi grande, como unha explosión. Xa na mesa asomarnos xa vimos unha luna dun ventanal que a tiraron á rúa. Ti escoitaches como caía o cristal? Sí, durísimo. Fue un trueno tremendo. No es la primera vez. Han tirado cosas de la ventana en la calle. Plantas, flores, cosas así. Una vez le dio a una persona en la cabeza. Nós tuvemos amenazas, tentaron-nos sacar para fora, unha pistola, bueno, eu xa vivín de todo aquí. Hasta que morra unha persona que pase por aquí ou que un asalte, non van a facer nada. Non hai outra solución que vir, desaloxalo e tapialo. Moita expectación e grande tamén o dispositivo para desaloxar todo este bloque de edificios que teño a miñas espaldas que xa hai 4 anos que ven sendo ocupado. Vou levar estas cosas a miña irmán con as jarrelas, por menos unhas mudas. Pero vou estar na calle todo o día. É que non teño onde meterme. Dijeron que nos iba a reivindicar o outro piso para meternos. Pero yo que sepa, non tenemos onde dormir. E llega el invierno e que hacemos ahora? Seguir na calle como sempre. Despois de 5 anos, xa me dirás, estou eufórico xa. Todos os días lidiando con eles, peleas, roubos, amenazas a nós, basura sempre. Isto non era vivir tranquilo. Viña un cliente, deixaba a moto aquí na porta, se descoidaba, pousaba o casco encima ou colgaba no manllar, bum, e xa lle jodían. Bueno, eu presenciei aquí tiróns de bolsos a unha señora que atiraron aquí, a unha persona maior. Isto era todos os días un caos. Os últimos días notaches que había menos xente no edificio? Sí, se non había nadie casi. Que pido eu que me deixen sacar as miñas cousas, por lo menos o que me poñan unha furgoneta aquí para poder cargar as cousas e levarlas por outro lado. Que quedades... Queredes que sodes os que causabades os problemas? No, para nada. Eses xa se foron de aquí. Tú crees que agora vais a tranquilizar a situación na zona ou non? Na zona, nesta calle, principalmente seguro que sí, pero agora están distribuídos por todo o Ribeira. E van para outros sitios cercanos, o sea, non é moi lexos. Algúns se meteron no edificio en riba da tienda, esas están vendendo. E veñen xente de fora, a diario, ou onte romperon o cristal, tuveron que cambiar o cristal da porta. Porque claro, se non lle sirven a mercancía, poñes histéricos e fan o que fan. Aquí se tiraba absolutamente de todo cuando la gente estaba cabreada o no le salían las cosas como ellos querían. Hasta tiraron muebles y tiraron de todo, yo qué sé, pero yo no tiré nada. Aquí chegou a haber, verdade, ao mellor máis de 30 personas vivindo, E despois, os que viñan a pillar, eso era continuo, era unha pasada. Isto era, aquí viñan 300 personas cada día. Acaba o día, nós ímonos para a nosa casa, nós non vivimos nesta calle. Sin embargo, a xente que si o vive, queixase, pero non fai nada ao respecto. E nós somos os únicos que damos a cara.
Hoxe ves unha chea de xente na calle. Antes que andaba a cara. A calle estaba vacía. Nós tiñamos que aguantar con todos. Ben sabemos todo o mundo que os estafadores non teñen escrúpulos, pero para mostra un